Bueno, bos días a todas e a todas. Vamos a dar inicio á sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de xullo, disculpando a asistencia dos concelleiros que xa comunicaron que por diferentes motivos, algúns deles vacacionales e outros por cuestións de traballo ou persoais, non poden estar no día de hoxe en esta sesión. Empezamos entonces o Pleno. Co primeiro punto, a aprobación se procede do borrador de acta da sesión plenaria celebrada o 26 de xuño de 2026. Algúnha cuestión con respecto á acta? Sométese entonces a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade a acta do pleno ordinario de xuño do 26. Segundo punto, días festivos locais 2027, aprobación se procede. Bueno, como xa se deu conta na comisión, a proposta que se fai, a proposta que facemos todos os exercicios, e en este caso coincidiría o martes de Carnaval co 9 de febreiro e o venres da Festa do Boi co 28 de maio. Esa é a proposta que propomos trasladar á Xunta de Galicia para dar contestación ao requerimento que fixeron xa para a comunicación dos festivos locais. Por parte do Partido Popular? Bueno, nos respaldamos que se festivo o venres da Festa do Boi, pero evidentemente non respaldamos o martes de Carnaval, e pensamos que debe ser o venres da Festa de San Bieito. En relación con isto, queremos indicar que houve moitas queixas, ou recibimos moitas queixas dos comerciantes e do sector da hostelería sobre o venres e sábado das Festas de San Bieito, que foron pésimos, que foron moi malos e que, bueno, negocio ningún. Claro, iso correspondese que a organización que se fixo das festas patronais tradicionais cunha programación pobrísima. Entón, cunha programación dese calibre, pois evidentemente non pode haber ningún movimento. Entón, o que están conseguindo é que acaben desaparecendo estas festas. Nós pensamos que sendo unhas festas tradicionais que se deben manteñer e que teñen máis sentido facer festivo venres de San Bieito que o martes de Carnaval, que festivo en moitas localidades da provincia. E a festa de San Bieito é unha festa propia de Allariz, tamén hai festa de San Bieito en outros municipios, pero aquí foi a festa tradicional de sempre e pensamos que se debe mantener ese venres de San Bieito como festivo local. Ben, nos xa como decimos con anterioridade, esta proposta foi consensuada xa no seu momento co sector do comercio e co sector da hostelería, e por iso é o motivo polo que nos damos traslado. E é verdad que xa existe unha tradición importante no que ten que ver con estes festivos aquí, e o motivo polo que reiteramos esta proposta. Sometémola entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e o voto en contra do Grupo Municipal do Partido Popular. Punto número 3, modificación de crédito 6/2026, aprobación inicial da modificación orzamentaria se procede. Xa se deu conta na comisión informativa de que esta modificación que se propón aquí ascende a 896.129 euros e que ten que ver coa aprobación do decreto, coa validación do decreto no Congreso dos Diputados que permite o uso dos remanentes ao Concello e que, como xa se informou cando dimos conta da liquidación do exercicio 2025, supón non só a posibilidade de utilizar os remanentes para inversións financieramente sostibles, sino tamén, deixa sin efecto algunha outra cuestión como a regla de gasto e demais para aqueles concellos que temos unha situación de estabilidade, que cumplimos cos parámetros que estaban fixados aí, cos criterios que se fixaban e que tiñan que ver non só co pago a proveedores, co cumprimento do pago a proveedores, sino tamén co nivel de débeda e demais, e que permitía que aqueles concellos que cumplíamos estes parámetros quedáramos exentos dese cumprimento das reglas fiscais. A maiores establecense a posibilidade desta utilización do remanente para inversións financieramente sostibles, o que nos permitiría intentar incrementar a actividade e as actuacións que se estaban desenvolvendo a cabo, sobre todo no viario, e que teñen que ver ca situación tamén tan excepcional que provocou un deterioro máis excepcional do habitual, de un inverno habitual, e que, co incremento de partida que xa aprobáramos no orzamento, cando se aprobou o orzamento xa incrementáramos esta partida, desde logo non resultaba suficiente para facelo. Tamén é certo que nos acollimos ás subvencións do Ministerio
para facer o que rematou o plazo outro día, pero que cubren o 50%, co cual hai que suplementar o resto do 50% restante para poder acometer estas actuacións e, por lo tanto, asumir ese 50% restante máis as actuacións que xa están licitadas e que están levando a cabo, supoña agotar o crédito que temos aí. Esta posibilidade da validación do decreto o que nos vai a permitir é suplementar no programa de camiños 500.000 euros ao crédito inicial de 170.000. Nos vai a permitir tamén no programa de patrimonio cultural, que é ese programa no que todos os anos fixamos aquelas actuacións que se fan en fontes, lavadoiros, fornos e demais e que nos permiten ir recuperando o noso patrimonio e telo en situación de uso por parte dos veciños e veciñas, incrementalo e dotalo con 55.000 euros máis e, por tanto, chegar á cantidade de 115.000 euros. Hai unhas partidas aquí, adquisición de maquinaria, que explico a parte que ten que ver con unha subvención, como explicamos na comisión, con unha subvención que se solicitou para un robot desbrozador de oruga. Aí non sabemos aínda se se concederá a subvención ou non. Se se concede a subvención, nos teríamos que suplementar tamén, é unha inversión importante con un coste elevado, e estamos vendo demostracións de diferentes máquinas deste estilo para ver se efectivamente nos conceden a subvención, finalmente si vemos que nos pode supor un avance ou non en esos traballos de limpieza e de desbroce. De todas formas, o que seguillamos xa foi facer o suplemento de crédito que nos vai a permitir tanto eso como mellorar e cambiar algún do equipamento do ximnasio da piscina municipal, que tamén está en unha situación de deterioro ou directamente coa necesidade de sustituílo por outros novos. Hai unhas partidas aquí que xa explicou tamén a secretaria na comisión, que teñen que ver estes 16.000 e pico euros que teñen que ver con esas facturas pendientes de contabilizar do exercicio anterior, que non puderon ser contabilizadas dentro do exercicio porque foron entregadas polos proveedores nos últimos días do ano e, por tanto, xa non foi materialmente posible poder contabilizalas e moito menos pagalas. Entón, a validación deste decreto e as normas que marca para uso deste remanente, o que fixa tamén é que hai que incorporar estes 16.000 euros, no noso caso, destas partidas e destas facturas que estaban pendientes de aplicación e que teñen que ver con estas partidas que veñen aquí. Tamén se explica nos informes que se acompañan a documentación do Pleno que o que se está utilizando é o superávit de 2024, tamén para cumprir coa norma tal e como se fixo, escollimos porque nos parecía que era o máis beneficioso lóxicamente para o Concello, porque era un importe maior usar o superávit do 24 e, ademais de suplementar estas partidas de gastos, crear unha partida nova. Aí escolleuse das partidas que poden encaixarse dentro das inversións financieramente sostibles, a de xestión de patrimonio. E, por tanto, isto sería crear unha partida nova dotada de 275.000 euros que nos permitiría actuar tamén sobre o patrimonio municipal e que ten que ver, que estamos facendo reformas, ampliacións de locais sociais nas parroquias. Tamén necesitamos facer algunhas inversións en edificios municipales, tamén, en algúns casos tamén, por o tema dos temporales que houve, por tanto, nos vai permitir tamén poder facelo. Así, isto suma estos 896.129 euros que se incrementan estas partidas tal e como está explicado e que nos permitirían incrementar o orzamento municipal en esta cantidad, en estos 896.000 euros, para intentar atender estas cuestións que viña detallando. E por iso nos propomos o voto favorable para esta modificación de crédito e esta incorporación que, por outro lado, levábamos tanto tempo pelexando desde os concellos, a FEGAM e a FEN, para que se puderan utilizar estos remanentes e que puderan incorporarse aos orzamentos municipales. Por parte dos grupos municipais? Vale, por adiantado que se nota que estamos en ano electoral. Aquí hai a modificación presupuestaria e, efectivamente, dúas partes, unha que é de suplemento e outra que é parte de
de crédito extraordinario. Dentro da parte de suplemento hai, tal como decía a alcaldesa, 3 partidas que corresponden a facturas que veñen do ano 2025, que supoñen un importe de 16.129 euros. E hai outras partidas que son un suplemento de partidas consideradas atendendo un concepto de inversións financieramente sostibles que corresponden ao superávit orzamentario de 2024, que en a memoria da alcaldía nin sequera se dice cal é esa cantidade, cando é a máis relevante de todas, porque esa parte do suplemento supón 605.000 euros. O que chama a atención é que, sendo unha modificación orzamentaria de 896.000 euros, que a memoria da alcaldía teña 2 páxinas e que se solvente a xustificación da modificación, por exemplo, no programa de camiños con 3 líneas a media, derivado das intensas chuvias. Trátase do conducimento de camiños e vías públicas necesario manter e condicionar como servicio público de natureza obrigatoria, atendendo ao disposto no artigo 26 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. E así como este, que é un concepto que ten unha modificación de crédito de 500.000 euros, tamén se justifican en 2 líneas e media o programa de patrimonio cultural, que supón 55.000 euros, a adquisición de maquinaria, que supón 50.000 euros. Bueno, parecenos que unha modificación orzamentaria de 896.000 euros merecía un maior esforzo de concreción e de justificación do porqué deses gastos. Ademais, dos camiños non se dice nin que camiños van ser, nin en que condicións se van a facer, nin que características teñen as actuacións que se van a levar a cabo. E así como o programa de camiños, o programa de patrimonio cultural, execución de actuacións de elementos patrimoniais como fontes, puntos suspensivos. Bueno, creo que merecemos un maior esforzo de transparencia e de transmisión do que se pretende facer, e que non nos digan que firmemos en unha folla en blanco. É dicir, creo que merecemos que se nos diga algo máis do que se pretende facer con 896.000 euros, máis que generalidades. A adquisición de maquinaria concretounos agora un poquinho máis a alcaldesa que queren facer con esa adquisición de maquinaria, pero aquí tampouco trátase de suplementar unha partida que se precisa ampliar atendendo que se concurriu a subvencións en outras administracións públicas para a adquisición de maquinaria. Agora concretounos unha miguinha máis. E despois a parte que corresponde. É que son esas 2 cousas. Sí, pero, a ver, camiños, gustaríanos saber en que camiños se pretende actuar, que tipo de actuación se pretende levar a cabo, se as actuacións nos camiños van ser entre núcleos ou vai afectar tamén dentro dos núcleos, as características da actuación, se vai ser aglomerado en quente ou vai ser tipo gravilla, como estamos acostumbrados a ver, e, sobre todo, a que camiños se refieren. É dicir, creo que merecemos un poquinho máis de concreción. É dicir, que, sobre todo, unha partida que ten 500.000 euros. E o mesmo en xestión de patrimonio. En xestión de patrimonio, por un importe de 275.000 euros para cometer actuacións en inmobles e infraestructuras municipais. Pum, acabouse. Esa é toda a explicación que temos. Bueno, que somos unha corporación municipal e creemos que debe haber un poquinho máis de concreción e de xustificación, porque dicir que isto é unha xustificación é moito dicir. En canto a posibilidade de que efectivamente se poda levar a cabo esta modificación orzamentaria, independentemente de que sea legal, é preciso señalar que o límite de cumprimento da estabilidade orzamentaria é de 111.000 euros. Porén, a modificación orzamentaria de suplemento de crédito e crédito extraordinario, tal como decía antes, ten un importe de 896.000 euros, que é financiado con remanente líquido de tesorería. Por lo tanto, a modificación orzamentaria supón un 700% máis do límite establecido para a estabilidade orzamentaria. É importante telo en conta. É dicir, un límite que temos para o cumprimento da estabilidade orzamentaria son 111.000 euros. Sin embargo, a proposta é de 896.000 euros. Entón, queda eso pendiente do cumprimento do objetivo de estabilidade, queda pendiente e condicionado a evolución dos ingresos e gastos ao peche do exercicio, que esperemos que non haxa problema, pero é preciso señalar que de entrada non se cumpre o límite de estabilidade presupuestaria. Entón,
En canto ás actuacións propiamente, estas actuacións gustaríanos que se houberan feito ao largo dos 3 anos que xa levamos de legislatura, que non se concentraran agora, independentemente de que, efectivamente, agora teñen a posibilidade de facelo e antes non era tan doado, pero, digamos que esas actuacións que nós consideramos que son necesarias débense levar adiante con máximo cuidado posible. É preferible, falando de asfaltado, que se faga un asfaltado en condicións e non un asfaltado deficitario como se ten feito hasta ahora. Sobre todo no núcleo rural, ou sea, nos núcleos rurais, en a vila sí se está facendo un poquinho mellor, pero nos núcleos rurais non. Entón, con todo, e sendo importantes, sobre todo para o medio rural, todas esas inversións que se van facendo en camiños, hai un apartado que non vemos en esta modificación orzamentaria, que é algunha partida destinada á vivenda. En este momento, o principal problema que temos en España, en Galicia e en Allariz, é o problema de vivenda. Vostedes saben, e o Concello ten instrumentos para axudar a facer que ese problema sea menor. Entón, aquí, cuartos destinados á vivenda, cero. Creemos que se debe estudiar e analizar ese problema e a contribución que pode facer o Concello a tratar de solucionar o problema de vivenda, entre outras cousas, a través de desenvolvementos urbanísticos. Entón, creemos que o Concello sí ten medios para axudar a facilitar o acceso a vivenda a parejas especialmente xóvenes que queren ou adquirir en propiedade ou en alquiler o acceso a vivenda. E aquí sí que non vemos ningún apartado que faga referencia á vivenda. Bueno, así realmente, a mí me gustaría, estábamos recordando ahora o teniente alcalde, que diputado provincial, que puderan ver os informes que presenta a Diputación Provincial para facer modificacións de crédito de 28 millóns de euros, porque teñen 2 líneas máis. 28 millóns de euros, e teñen 2 líneas máis. Entón, é verdad que o que se fai en estos casos, en outros non, porque cando facemos algunha modificación, ya temos feito algunhas veces, ao longo dos diferentes exercicios, se fan xa para cubrir partidas que xa teñen un déficit. E, por exemplo, eu quero recordar ahora aquí, que recordaremos todos, pois, por exemplo, cando foi a subida da luz tan importante, xa tiñamos as facturas aí e sabíamos exactamente a cantidade que había que suplementar para cubrir esos déficits que había nas diferentes partidas. En este caso non estamos facendo eso. En este caso o que estamos facendo é incorporar un orzamento aquí. Ahora, con ese orzamento, vamos a ter que detallar moitas das actuacións que se van levar a cabo. Hai algunhas que xa é evidente, pero hai moitas que, efectivamente, ahora que temos a posibilidade de utilizar o remanente, porque antes non teníamos, non porque sea ano electoral, es que antes non podíamos. Entón, claro, que se diga que parece que é ano electoral, cando en realidad, durante estes 3 anos, o Partido Popular no Congreso votou sistemáticamente en contra de que se validara o decreto e que se puderan utilizar os remanentes, e hasta ahora non foi posible que se validara o decreto e utilizar os remanentes, pois non utilizamos, entre outras cosas, porque o Partido Popular votou en contra e non posibilitou que se puderan utilizar os remanentes. É así de claro, non? Por fin, esta vez, e supoño que tamén, seguramente porque se acercan as eleccións e tamén habería presión de moitos concellos do Partido Popular para que dunha vez deixara de vetar este uso dos remanentes, pois foi validado no Congreso dos Diputados o decreto, pero iso non o decidimos nós. Iso foi votado no Congreso dos Diputados e agora na que estamos todos os concellos e diputacións agora mesmo facendo as modificacións de crédito. Tuve unha reunión co presidente da Diputación o luns que está preparando tamén a modificación de créditos para incorporar o remanente, que é o que estamos facendo todos os concellos aí, e todos os concellos, ademais, para axilizar e facelo, estamos procurando facelo en partidas, e así se falou tamén na FEGAN, con moitos concellos, en partidas que foran máis xenéricas, para ver agora, bueno, pois con máis detalle, que proxectos, que memorias se distribuye, pero incorporar rapidamente. Por que tamén todos procuramos utilizar ou incorporar o máximo do remanente? Porque tamén vemos a validez do decreto, que para o período que é, que para o que é. Non é que se suspenderan indefinidamente as reglas fiscais e que xa teñamos vía libre para daqui a eternidade utilizar os remanentes. Sabemos que hai aí un espacio temporal que é no que se pode facer. Por tanto, entre este ano e o ano que ven, temos que facer esa incorporación para facelo. A maioría dos concellos que estamos procurando facer a intervención da totalidade, se é posible, facer esa incorporación á hora do remanente, que é o que estamos procurando facer
a maioría dos concellos. No que ten que ver coa estabilidade orzamentaria, bueno, veremos o tema da estabilidade orzamentaria, que dicir que non sabemos, e tamén nós xa o dixemos no seu momento, porque se suspenderon algunhas das reglas fiscais, en concreto a regla de gasto, por exemplo, pero non estábamos dispostos a incumplir a regla de gasto sin ningún problema, porque un concello que está saneado como o noso, que non ten ahora mismo un problema de débeda, que ten remanente, non encontramos ninguna razón pola que, ainda que tuveramos que presentar un plan económico financiero, non poder acometer determinadas actuacións, tendo recursos para facelo, por unha normativa que non discrimina entre concellos que teñen unha situación financiera e concellos que teñen unha situación financiera peor da que ten o Concello de Allariz, ou que non ten remanente, ou que non paga os seus proveedores, etc. Pois exactamente, ten as mesmas reglas o Concello de Allariz que o Concello de Ourense, que non paga os seus proveedores, pois non parece razonable, non? Por tanto, é certo que en este decreto eso modulouse de maneira que aqueles concellos que cumplimos determinados parámetros podamos acollernos tamén a unhas medidas excepcionales que non poden acollerse outros, que parece que é o razonable. Por tanto, veremos que pasa coa estabilidade orzamentaria. E no que ten que ver coa partida destinada á vivenda, eu nunca deixarei de sorprenderme e de botar en falta ao mesmo tempo esa capacidade crítica coa Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias en materia de vivenda, non os concellos. A ten o goberno autonómico, a teñen as comunidades autónomas. E entón é certo que non exercer ningunha presión sobre quen ten as competencias e que reiteradamente, e ano tras ano, e promesa electoral tras promesa electoral de construción de vivendas, non acaba construindo prácticamente ningunha vivenda en toda a comunidade autónoma, e que se traslade, porque non é aquí o único sitio, e que se traslade esa presión de dotación de vivenda aos concellos, cando os recursos que podemos ter os concellos para a dotación de vivenda son infinitamente inferiores, quer dizer, facer unha promoción, e hai concellos que están facendo un esforzo por aí brutal para ter unha vivenda ou dúas vivendas, hipotecando parte do seu orzamento para pôr unha vivenda a disposición. Non parece razonable cando temos unha Xunta de Galicia que, por certo, recibiu un crédito extraordinario para a vivenda, extraordinario, nunca antes recibira para a vivenda tanto crédito extraordinario como se aprobou, además acaba de aprobar recientemente o Plan Cuatrinal de Vivenda, nunca tanto recibira para a vivenda e, sin embargo, a construcción de vivenda brilla pola súa ausencia prácticamente, e que nós estamos aquí, sin ir máis lexos, en Allariz, periódicamente veñen a presentar unhas vivendas que son sempre as mesmas e que se ven a entregar sempre a chave das mesmas vivendas que xa fixo o bipartito, e o bipartito rematou no 2009 e seguimos entregando as mesmas vivendas do bipartito, non? E iso, é xeralizado, e os números aí, por sorte, non os inventamos nós, quer dicir que os números están aí, as estadísticas, e están aí tamén as vivendas que se construyen, e, por tanto, cargar sobre o Concello eso. Que si debemos facer nós? E aí, estamos mirando e creemos, que algunha cuestión podría salir aí. Nós sí que temos que facilitar por súa disposición, e estamos mirando algunhas modificacións, unhas posibles modificacións do plan xeral que nos permitan mellores as áreas de reparto, algunhas convertila en xestión directa, que parece que pode ser algunha delas relativamente fácil, e en outras reducir esas áreas de reparto, algunhas que teñen un tamaño importante, a unhas áreas de reparto que son máis reducidas e que, por tanto, nos vai a permitir unha xestión mellor. Estamos sondeando tamén con algúns emprendedores a posibilidade de facer algunha promoción, e estamos, ao mesmo tempo tamén que estamos mirando esas modificacións, vendo esos axentes que podrían tamén incorporarse a un proxecto e con unha colaboración público-privada que nos permitira ter súa disposición para que se podan facer esas promocións. Parece que se vai a ultimar a construcción dun edificio, así en un corto plazo, agora, e en esa línea estamos. Agora, unha cousa é iso, e outra cousa, que sexa o Concello o que se dedica á construcción de vivenda, cando todos sabemos o coste que ten agora, e, sobre todo, sabemos quen ten as competencias para facelo. Non sei se hai un segundo turno. A ver, aquí estamos a nivel de corporación municipal e trátase de ver o que pode facer o Concello en cada un dos campos de actuación económica. Entón, dentro do campo de vivenda, mencionei expresamente o desenvolvemento urbanístico que lle corresponde ao Concello.
Bueno, xa levamos uns cuantos anos dicindo de que se deben desenvolver as áreas de reparto, pero non se acaban de desenvolver e non se acaban de dar solución a esas áreas de reparto. Posiblemente non teña moito máis que facer. Aparte, existiría a posibilidade de que tamén pusera solo para a Xunta, para que pudese facer algunha intervención pública, pero nós, desde aquí, non vamos a solucionar o problema de competencias da Xunta ou do Estado. Pero o que sí temos que poñer as medidas que estén ao noso alcance e poñer os medios. E eu falei de desenvolvemento urbanístico, que é algo que corresponde ao Concello. Entón, poñer os medios e agilizalo, facelo o antes posible. Son moitos os propietarios, sábeno ben, que queren adquirir algún piso en propiedade ou en alquiler ou ter alquiler e non atopan, porque non existe. Entón, desde o Concello, poñer os medios necesarios para que eso sea un pouco máis viable, independente das competencias que pode ter a Xunta ou que pode ter o Estado. E, respecto da justificación, unha cosa non quita a outra. Se a Diputación non justifica suficientemente, pois a mellor non justifica suficientemente, pero ampararse en que a Diputación ten unha liña máis na justificación que o propio Concello, non quita que o propio Concello deba facer unha justificación máis axeitada. Entón, nos botamos de menos un poquinho máis de concreción. Vamos, para 500.000 euros, o que lín antes do programa de camiños, pero unha razonable idea de cual é a actuación que se pretende levar a cabo. É dicir, non unha generalidade. É dicir que por culpa das choivas, bueno, pois vale, sí, xa o sabemos. Pero, bueno, un poquinho máis de concreción agradecíase en aras dunha maior transparencia do que se pretende facer por parte do Concello. Pois sometemos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e a abstención do Grupo Popular. Bueno, na orden do día aparece xa aquí como punto número 4 dar conta dos decretos 236 ou 349. Están a disposición de todos os membros da corporación nas oficinas municipais. No punto número 5, rogos e preguntas, non hai ninguna presentada por escrito, verbal. Verbal, sí. Bueno, a ver, o primeiro, desde o Grupo Partido Popular, manifestar a nosa alegría e satisfacción pola consecución da Asociación Española do Fútbol título campeón do mundo, no cual tínhamos dos representantes e lamentar que o Concello non estuvera ben instalar a pantalla para que todos os veciños hubieran podido disfrutar deste logo. Bueno, eso queda aí. Segundo, siguen os problemas no Grupo San Benito. Sei que os veciños chegaron unha queixa ao Concello e quería saber se vai tomar alguna medida ou que se vai facer para solventar este problema. Terceiro, a limpieza de camiños, pistas e espacios públicos que son de titularidade municipal. Bueno, a día de hoxe, 2 meses despois de que o decreto dice que el 31 de maio ten que estar limpo, bueno, pues son bastante deficitarias e tememos de que pode haber unha vaga de lumes e que isto sexa algo que faga que as consecuencias poden ser incluso peor. E logo, bueno, pues instar o Concello, xa dixemos aquí en algún momento, ahora co programa este de asfaltado de camiños e todas estas cosas, que, por favor, que se desbote ou botar a villa nas pistas do rural, nos camiños rural, porque se está facendo aglomerado en Quente, na vila, en Chorente, no Seixo e o resto do territorio gravía. Outro día, pola noite, 25 de xullo, produce un accidente na vila de Flores e o titular do periódico é unha carretera recentemente asfaltada chea de gravilla. Entón, entendemos que iso pode provocar máis siniestros e pode ocurrir cousas que sexan lamentables e que non podamos solucionar. Entón, era iso, simplemente desbotar que no rural se faga dunha maneira, na vila, no Seixo, en Chorente, se faga como hai que facelo, con aglomerado en Quente, e que quede todo como Dios manda. E tamén, por último, bueno, vemos o que está pasando estes días en Ceuta, lamentar a actuación do goberno nesta crise migratoria en Ceuta, que está deixando completamente desamparados os veciños de Ceuta, que quede constancia neste pleno. Bueno, sigo apuntando, pero ten a palabra para dar contestación. Pedime 2 puntos. O primeiro, o do Mundial de Fútbol.
Como xa lle trasladei ao voceiro do Partido Popular cando meteu a súa iniciativa, en Allariz, por sorte, disfrutamos de unha hostelería moi potente e boa parte dos hosteleiros solicitaran instalar incluso cara a rúa pantallas, e así foi concedido. O cual, non semellaba moi lóxico que concentráramos a xente nun lugar fastidiándolle un día a esa hostelería que tan preocupado tiña o seu compañeiro no San Bieito. Pero, por outra banda, tomeime a liberdade de investigar un pequeno detalle que, sin dúda, era ben sinxelo, porque dixen, como en Allariz non poden ir a un espazo público, seguramente aí ao lado están Pereiro de Aguiar e San Cibrao das Viñas, que son uns concellos máis ou menos do noso tamaño e seguramente cunha hostelería bastante peor que a nosa, non? A ver a que plaza poden ir, para indicarlle aos veciños que tiñan ganas así. Déronse conta, non había. En San Cibrao das Viñas e en Pereiro de Aguiar non se gastaron 10.000 euros en poñer pantallas en espazos públicos e xa digo, seguramente a xente tiña bastantes menos oportunidade de disfrutar en comunidade o partido da selección española, que, por certo, eu tamén disfrutei nun espazo destes de hostelería en Allariz, con moita xente ali e de distintas xeracións. Entón, máis alá da demagoxia, porque non deixa de ser demagoxia, a ver se miramos ao redor, porque o mellor a quen o tiñan que ter solicitado era o presidente da Diputación Provincial que puxera no seu concello, porque a pobre xente de Pereiro de Aguiar seguramente saliu despavorida do seu concello tamén a ver onde había un partido, onde podían ver o partido da selección española, porque ali, xa digo, non se lles ocurriu. Bueno, esa por unha banda, e outra era a limpieza de camiños e pistas. Miren, agora mesmo as pistas que están sin desbrozar, podemos ter algún camiño seguro destes que levan anos abandonados porque ninguén pasa por eles. Pero as que sí que estou seguro que están sin facer, segurísimo, son os 12 kilómetros de pista que se encargaba SEAG, que nos comunicaron no seu momento que se iban facer e efectivamente vai chegar agosto e van a estar sin facer. E iso era unha encomenda que ademais tuvo, a ver se uso unha expresión a caída, non vou usar unha expresión a caída, as narices, a conselleira, de dicirnos aos concellos que a 30 de marzo a maior parte deles non fixeran os deberes e non solicitáramos a limpeza desas 12 kilómetros de pista e de outros espazos que podíamos solicitar, como no noso caso foi a Zapo. Nos solicitámolo a mediados de marzo, foi aprobado en tempo e forma, e a día 1 de agosto, que vai ser mañá, asegurolles que vai estar sin facer tanto os kilómetros de pista como o tema das zapos. As zapos, para que non este metido na materia, era unha iniciativa que este ano se poñía en marcha por primeira vez a través do convenio de biomasa que permitía determinar 10 hectáreas nunha zona concreta nesas franxas secundarias para que fora SEAGA quen fora a inspeccionar esas parcelas e a partir de aí, a través dun mecanismo moi áxil, posto que non había que facer unha comunicación veciño por veciño, sino que directamente se facía unha comunicación ao DOGA e iba a ser SEAGA quen fixera unha intervención nesas parcelas das franxas secundarias. Non sei se vostedes as viron, eu asegurolles que non, e falei que a Xunta de Galicia ao respecto. Entón, está ben, está moi ben que nos digan a nós que temos moito que facer, pero ao mellor, incluso ao señor Rueda, se lle podía trasladar algún comentario ao respecto, porque en realidade SEAGA, hasta onde eu sei, é unha empresa pública da Xunta de Galicia. E o convenio que puxeron en marcha eles. E eles dixeronnos que ese era o mecanismo. Nós fixemos os deberes. Que non fixo os deberes foi a señora conselleira, que despois, ademais, nos viña a dar leccións a nós. Entón, evidentemente, seguimos desbrozando na medida en que se pode. Saben vostedes que agora hai moitas limitacións polo período no que estamos, que non se pode desbrozar moitos días de 12 a 6 da tarde, pero, bueno, non o que son as pistas asfaltadas todas están feitas. Boa parte das pistas da concentración parcelaria que nos comprometimos nos a facer fixéronse, as que faltan son as que están por conta de SEAGA. E despois camiños a pé estánse facendo ahora mismo, igual que as beiras do río e outras moitas, e en algún sitio incluso fomos de segunda volta, porque é verdad que o que se fixo alá polo mes de maio, hoxe chégase e xa en moitos sitios é difícil saber se fixo ou non se fixo. Entón, todo é mellorable, evidentemente, pero xa digo que neste caso o mellor fixémonos os deberes mellor, faltándonos cousas que a propia Xunta. Nada máis, moitas grazas.
Bueno, no que ten que ver cas preguntas que se facían con respecto ao Grupo San Benito, bueno, é unha cuestión complexa do Grupo San Benito, porque efectivamente aquí non existe toque de queda. España é un país sin toque de queda, xa non estamos na ditadura, só nos faltaría. E, por lo tanto, é certo que o tránsito de persoas non se pode limitar por a noite, o que sí que se pode limitar é o horario de determinados equipamentos públicos, non? En este caso, os parques infantiles. Aí hai unha limitación de horario, de cumprimento, outra cosa que sexa difícil que se cumpla ese horario, porque é certo que nin nós, nin a Guardia Civil ten medios suficientes como para facer cumplir moitas veces eso. En algún caso sí, que ten coincidido que temos personal en ese momento e que se ten falado con rapaces que teñen estado ali e foi posible disuadilos para que non utilizaran un equipamento cando estaba fora de horario, pero é verdad que nos 7 días da semana eso non é posible. E é certo tamén que os parques, a zona de parques infantiles ten certa atracción para según que franxas de edades nas que habitualmente se reúnen. Por outro lado, tamén é certo, ainda que agora por o tema das molestias con veciños se ten limitado o horario, ainda que tamén é certo que nós somos partidarios de unha mocidade, dunha xente nova que vaya mellor a un parque infantil ou a unha cancha que este de botellón, nos parece tamén que é bastante máis saludable, e conxeniar esos dous intereses no que podan ter unha noite máis saludable ou unha convivencia ali máis saludable co descanso tamén dos veciños, moitas veces, sobre todo en verán, crea máis dificultades. Seguiremos intentando facer todo o posible para que sexa así. É certo que en algúns casos a partir dunha determinada hora é razonable. Hai outros casos nos que hai peticións de unhos horarios que, lóxicamente, tamén moitos veciños teñen que entender que ás 10 da noite, como nos pide algún veciño, é un horario no que perfectamente poden estar os rapaces nun parque infantil. Eu entendo que é verdad que en verán se pode cenar e ver o informativo, ver a galega. É verdad que eu já dito a moitos veciños que non lle recomendo eso, pero casi mellor que escoiten os veciños e os nenos xogando, pero entendo que estás vendo a televisión ou estás lendo un libro, me dá igual, de descanso, cas ventanas abertas, porque en verán é unha práctica que se fai máis, e é certo que ás 10 da noite hai moitos nenos que están xogando nun parque infantil. É certo que eu son perfectamente comprensiva e entendo perfectamente cando eso sucede ás 2 da mañá ou ás 3 da mañá. Para os veciños, cando sucede ás 10 da noite, non. Entón, é verdad que tamén temos intentado facer entender a algúns veciños que teñen falado con nós, claro, que hai horarios nos que sí que nos parece que é razonable que se poda facer uso desas instalacións. Hai outras que, efectivamente, que ademais en algúns casos supoñen tamén o deterioro de plantas e unha cuestión máis, porque se van para ali, incluso destrozan algo que é de todos e que non debería ser, e estamos intentando, pero reconocemos que non é un problema que nos resulte fácil ni de conciliar esos intereses ni de solventar. No que ten que ver aglomerado enquente, non é certo que haxa unha diferencia entre aglomerado enquente na vila e nas parroquias. Aquí o maior aglomerado enquente que fixo o Concello e que xa fixo fai anos, un enquente e outro en Frío, se fixo un a San Vitoiro enquente, foi a maior inversión en aglomerado enquente que fixo este Concello, que foi a Estrada San Vitoiro, e un aglomerado en Frío que foi a Estrada a Meire, con mellor resultado, por certo, o aglomerado enquente de San Vitoiro que o aglomerado en Frío que vai a Meire. No resto, aquí na vila, fundamentalmente, o aglomerado enquente se utiliza en urbanizacións que van por conta do promotor que fai a urbanización, e no que ten que ver co parque empresarial sempre o facemos acolléndonos a unha subvención de parques empresariales que xa, aí non marcamos nós xa o que se pode facer e o que non, sino que é fixada na propia subvención e que nos suplementamos con un 20%, que é a parte que nos corresponde a nós, e que normalmente, e todos os anos, a verdade é que estamos sempre en lista de garda, nunca nos la dan a primeira, e entón o ano que por cualquier cousa alguén non executa e entón corre a lista de garda, somos como vamos aproveitándonos da subvención, e, por tanto, no parque empresarial se vai asfaltando en fases por ese motivo. Pero, aí ten que ver máis co cumprimento dos criterios que veñen na propia subvención que por unha cuestión nosa. Os recursos
para asfaltar con aglomerado en Quente son terribles. De feito, eu o luso non falei co presidente da Diputación porque ele me comentaba que en período de Aguiar había veciños que se queixaban tamén polos bicapa, que se queixaban ali, que efectivamente tamén fixo as contas igual que nós. No caso deles era máis, porque no caso noso supera os 6 millóns de euros, no caso del, que a cantidad de vivendas ailladas que hai en ese concello ainda é peor a situación, e, por tanto, ele trasladaba tamén a imposibilidade de poder facelo, e algo que recurrentemente os concellos comentamos e falamos, porque é certo que estaríamos todos encantados en facer o aglomerado en Quente, pero por pôr un exemplo, nos vamos a facer unha inversión agora que metimos dentro dos daños dos temporales, porque é verdad que aí pasa un regueiro que fixo que hai o acceso á Quinta de Coedo, por exemplo, estamos limpando hoxe estes días e arreglando aí a Quinta de Coedo e algunha zona da subida a Novás. Estamos falando de 3 veciños en Novás, un vehículo, 3 veciños en Novás, e en Quinta, empadronados, se non recordo mal a hora, de como 10, 12 veciños, e estamos falando dunha inversión de 50.000 euros. 50.000 euros, que dicir que a inversión por persoa é inmensamente superior á inversión por persoa que hai na vila, infinitamente superior a cualquera, non? Sí que temos aí unha subvención da Diputación para asfaltado de aglomerado en Quente, e en este caso non era por unha cuestión de reparación de vías, sino por unha cuestión de mellora de espacios estratégicos. Nos aí, en eso, como un espacio estratégico, nos parecía importante todo o que ten que ver ca baixada do Fuxón e co acceso no Arnado, a Ponte Románica, Arnado, e unha zona que ten un uso tan intensivo en todo o verán e que está cuarteado, parcheado e desfeito por todos os sitios. Entón, é verdad que en esos espacios estratégicos aí sí que escollimos esa parte, e iso sí que é en aglomerado en Quente. O resto nos estuvemos asfaltando, non sei, xo fai un par de anos, en unha urbanización aquí, e fixemos en un bicapa porque non éramos capaces de acometer a inversión que supón unha urbanización tan grande como pode ser esa. Aquí tamén está programado na Silvela para facer unha reparación na parte de arriba da Silvela, e tamén se vai a facer con un bicapa tamén por esa imposibilidade. O que sí que vamos a facer agora sobre todo no interior dos núcleos que se está facendo bicapa, como fixemos agora en Coira ou en algún sitio máis. O que faramos, e xa quedamos cos veciños, é que hai que dar un tempo, porque non pode ser inmediatamente, que despois barreríamos, pasaría a mesma empresa outra vez, ca barredora, para recoller esa gravilla, e, por tanto, que quedará en unha situación mellor e sin ese excedente de gravilla, co que non queda despois pegado, pois efectivamente acumula. Con respecto aos accidentes que hubo, esa mesma noite hubo máis dun accidente, unha Nacional 525, non tiña nada que ver ca gravilla, hubo outro aí, hubo tamén despois, outra cuestión que tuvo tamén que ver con exceso de velocidade, algunha cuestión que tuvo que ver con alcoholemia, sino con gravillas, e que, por tanto, é certo que é unha carretera, unha estrada que se acaba de asfaltar con un bicapa, sempre inicialmente hai que ter unha precaución hasta que despois esa gravilla non se recolle ou non se acaba limpando xa esa gravilla, pero en todo caso tamén é certo que debe adecuarse tamén a velocidade ao estado no que está a vía en ese momento, xusto cando se acaba de facer, pois o día anterior, case o día anterior non, pero como 4 ou 5 días antes, ese traballo. No que ten que ver co que se comentaba de Ceuta, pois nós aí non temos nada que decir, cada un pode pensar o que se considere oportuno. É verdad que a algúns nos resulta tremendamente chamativo que o presidente do goberno visite Arxelia e ao mesmo tempo, entonces, curiosamente, Marruecos deixe pasar a 40.000 inmigrantes. Quero dicir que hai cuestións que eu creo que non teñen que ver con unha ola migratoria ni con ninguna cuestión así tal, sino con esa xeopolítica, en algúns casos mezquina, e que xoga ca vida das persoas, que o que fai, tanto dos residentes como dos que entran, e que o que fai é que estas cuestións, ao final, quen salga perdendo, pois sempre son os mesmos, non? Entón, eu, non teño nada que dicir con respecto a esa alusión que se fai ao desamparo do goberno, sino que creo que se ten que ver máis con outra cuestión, porque é certo que a mí non me gustaría encontrarme nunha situación na que da noite para mañá abren e 40.000 personas entran, pero non porque interveñas ti, e é imposible solventar eso nin un día, nin en 2, nin en 3, nin en 5,
nin un mes, é imposible, ni este goberno, ni outro goberno, ni ningún, non? Pois e tal, cando alguén decide que como represalia un viaxe, pois que entonces co que decide abrir a porta a 40.000 persoas, non? Entonces, bueno, pois iso é o que eu penso desa situación. Bueno, como dicía, non hai nada... Dos preguntas máis, nada máis do meu compañero. Pero eu teño que reiterar sempre, pedir un pouco de moderación en isto, porque ao final acabas facendo un pleno bis, co tema rogos e preguntas son rogos e preguntas, acabamos facendo un segundo pleno no tema, e ainda temos algunha cuestión máis aquí. Bueno, a nosa intervención foi bastante breve, a súa contestación foi bastante máis longa. Bueno, que normalmente as preguntas son breves, sí. Vale. Claro. É que era un tema que xa tiña previsto facer a pregunta, que ademais podo contestar sí ou non a partir de ahora, pero non creo que lles guste. Ten relación co que acaba de comentar. Eu solicitaría encarecidamente que, por favor, as pistas que se fagan para os núcleos, que dentro dos núcleos non fagan asfalto, nin con aglomerado en quente, nin bicapa. Fágano como mínimo en formigón. Pero, por favor, non o fagan. Están facendo un daño inmenso dentro dos núcleos. E iso sí que depende do Concello de Allariz e do seu equipo de goberno. Entón, fagan un esforzo dentro dos núcleos de facer un pavimento acorde cos núcleos. Pero non poñan asfalto, por favor. Relacionado con eso, estánse mandando a patrimonio a solicitud de autorización correspondente aos camiños que se están renovando? A patrimonio? A patrimonio, sí, porque hai moitos que teñen bens inventariados, que teñen bens catalogados e hai que mandar a solicitar informe a patrimonio. Non. Vamos a ver. A mellor teñen que revisar se teñen que pedir informe a patrimonio. Hai unha instrucción de patrimonio que xa ten uns anos, se non recordo mal, é hora do 2017, que incluye hasta incluso fontes, lavadoiros, fornos e demais, na que non é necesario facer esa tramitación ao patrimonio, e o que hai que ter son informes internos que dicen que únicamente se están facendo traballos de limpeza, conservación e reparación. De feito, eso xa se consultou con patrimonio para facer o que ten que ver as intervencións que se están facendo en fornos, lavadoiros e demais, algunhas delas, ademais, que teñen un calado importante, como pode ser, por exemplo, o forno de Torneiros, e foi o propio patrimonio que nos deu conta desa instrucción, que se non recordo mal agora, estou falando de memoria, do 2017, na que se nos reiteraba que é un informe interno do Concello que dice que cando están facendo, e aparte aparece regulado perfectamente as actuacións que se fan, que non é necesario facer ninguna tramitación a patrimonio, pero foi o propio patrimonio que nos deu conta de que esa... A ver, coa última normativa saliu unha nova disposición, segundo a que... Isto foi en esa conversación con patrimonio, esta reunión con patrimonio foi en marzo. Todas aquelas actuacións que afectan a bens que teñen protección integral ou que afectan a zona de protección de bens con protección integral debense remitir a patrimonio. Esa é a última normativa. Independentemente deso, que deben revisalo se deben remitirlo ou non expedientes a patrimonio, que prácticamente non mandan ningún a patrimonio, independentemente deso, a actuación municipal debe ser respetuosa cos nosos núcleos rurais. E, desde logo, poñer asfalto dentro dos núcleos rurais non é respetuoso precisamente. Consulten os seus técnicos e vexan unha solución máis axeitada que non sexa a de poñer aglomerado en quente ou bicapa, pero que sea máis acorde cos nosos núcleos. Iso é unha cousa. E a segunda cousa é para preguntar como vai a tramitación do PERI, do casco histórico, a tramitación dos informes sectoriais. Quixera saber como vai e como pensan continuar coa tramitación do PERI. Están empezando a chegar os informes sectoriais, entonces agora se acaban de chegar todos os informes sectoriais e entonces, remitiremos os informes sectoriais tamén aos grupos para que se podan ver esos informes sectoriais e con eso convocaremos unha reunión ahora a principios de setembro para continuar ca tramitación. Damos por finalizado entonces o pleno e constituímonos agora, damos por finalizado o pleno sendo as 20:53 horas. E constituímonos agora como Xunta Xeral da empresa municipal Reatur S.A.
para dar conta das contas, valga a redundancia, da empresa municipal. Eu xa comentei e recordei na comisión que este é o trámite que temos que facer todos os anos, porque no que ten que ver ca sociedade e co rexistro mercantil ten uns plazos diferentes dos que ten o Concello, e inda que o debate tanto das contas das empresas municipais como das contas do Concello, que va todo integrado na conta xeral, ten que facerse, se non me equivoco agora, antes do 15 de outubro, se non me equivoco agora, así de memoria, e, por lo tanto, ven ao pleno sempre normalmente, salvo un ano que recordeu que se fixo en xullo, que ven habitualmente ao pleno de setembro. Sí que é verdad que hai que remitilas, hai que cumprir o trámite, remitilas ahora ao rexistro mercantil, e por iso, a necesidade de constituirse ahora en Xunta Xeral para facer esa aprobación, inda que o debate ao ir consolidado se paga coa conta xeral. Así que, pois dar conta aí, tal e como se mandou na documentación, de que o importe neto da cifra de negocios ascendeu a 297.795, non que sería ser un 5 ou un 6, 95,67 euros no 2025. Se pode observar que hai unha baixada con respecto ao 2024, que era 333.000 euros, por tanto, unhas pérdidas de 19.194 euros. Tamén, o que sí que se mantén máis constante son os outros ingresos de explotación, que é o que ten que ver cos alugueres dos aures, ainda que hai algún dos locales que xa cumpliu o plazo do convenio, por tanto, por iso se reflexa tamén esa pequena baixada aí, que se equipara o ingreso e o gasto, e que ten que ver esta reducción fundamentalmente que ten que ver co que pasou na hostelería o verán pasado, que a maioría, con boa parte dos aloxamentos e as cancelacións que se produciron por a vaga de lumes. O feito de que se cortara a autovía, houbera a situación que houbo todas as cancelacións que xa facían prever que iso iba a ter unhas consecuencias na facturación, lóxicamente, porque se perderon todas esas reservas que estaban feitas, fundamentalmente no mes de agosto, e, por lo tanto, esa repercusión xa se ve claramente nas contas, con esas pérdidas que desde facía moitos anos non existían nas contas da empresa municipal, de 19.000 euros. Esperamos que este ano non suceda o mesmo, que podamos ter un verán diferente, e que se poda recuperar. É certo que contablemente non ten repercusión, porque os outros exercicios tiñan beneficios e, por lo tanto, eso o salda, pero esa non é a situación. O preocupante deso é que, efectivamente, a situación que houbo ano pasado levou a esta situación que tuvo unha baixada na propia actividade da empresa municipal. Estas contas é necesario remitilas antes de un mes ao rexistro mercantil para proceder á súa inscripción alí. Hai un plazo de un mes para facelo, para proceder á súa inscripción, e despois no que ten que ver ca presentación do consolidado no Concello coa conta xeral, hai que presentalas, como decía, antes do 15 de outubro. Pero, había que dar conta destas contas para poder remitilas ao rexistro mercantil. Unha cuestión? Nos, neste caso, xa lle dixemos outras veces que pensamos que o Reatur debería estar integrado coas contas do resto da Corporación Municipal, pero, mantense así, entón votaremos en contra, pero... Vale, sometemos a votación a aprobación da conta anual do exercicio 2025. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor dos membros da corporación presentes na Xunta Xeral, na Xunta Xeral de Reatures. Sin máis asuntos que tratar, levantamos a Asamblea Xeral de Reatures unhos minutos despois, 20:57.